todos. Vamos a ver como unha vez que temos unha proba configurada, como podemos engadir preguntas a esa proba. Bueno, pois unha vez que estamos dentro da nosa aula, activamos edición e dirixímonos á pregunta en cuestión, ao exame, mellor dito, en cuestión. Pulsamos sobre o seu nome, exame final neste caso, e xa nos aparece unha pantalla indicándonos que non hai preguntas e que podemos editar a proba. Se editamos a proba vamos a engadir preguntas. Se non aparecese esta pantalla tamén estaría a opción de editar a proba dentro do bloque de administración aquí, en editar a proba. Para que isto se vexa ten que estar o exame aberto. Bueno, damos aquí arriba, editar a proba, e vemos que aínda non hai preguntas feitas. Vamos a realizar algunhas preguntas, como por exemplo a primeira, vamos a meter, vai a ser unha pregunta de verdadeiro ou falso. Damos a seguinte e vamos a preparar esta pregunta. Estas preguntas de verdadeiro ou falso en realidade son afirmacións e o alumno ten que decidir se esas afirmacións son verdadeiras ou falsas. O nome da pregunta non é a pregunta en sí mesma. A pregunta en sí mesma está aquí abaixo, o texto da pregunta, así que o nome da pregunta pois, é un indicador da pregunta. Por exemplo, neste caso vou poñer o descubridor de América. Ben, descubridor. O descubridor de América. Ben, e o texto da pregunta vai ser unha afirmación. Magallanes descubriu América. Esa é unha afirmación. Vamos agora, bueno, que antes deso, marca predeterminada é o valor que esta pregunta ten en relación ás demais. A resposta correcta é falso. Podíamos escoller falso ou verdadeiro. Bueno, neste caso a resposta correcta é falso. Polo tanto, se o alumno contesta que a resposta é verdadeira, que a afirmación é verdadeira, vamos a poñer así, no... E se a resposta é falso, que sería o correcto, vamos a dar un OK. Vale? E xa estaría. Así se fai sencillamente unha pregunta de verdadeiro ou falso. Vamos a dar a agardar modificacións. E agora vamos a comprobar como está a pregunta. Vamos a darlle aquí a lupa, vamos a ver como nos queda a pregunta. Damos a lupa e vamos a dar a que nos mostre os nosos comentarios. Vamos a dar que nos diga se é correcta ou non para comprobar que funciona ben. E aquí en comentarios inmediatos, nos mostra os comentarios inmediatos, que vamos a volver a cargar, actualizar as opcións de presentación. E aquí nos queda, aquí temos a pregunta. Entonces, o título genérico da pregunta é o descubridor de América e esta é a afirmación en concreto. Magallanes descubriu América. Temos que decidir se é verdadeiro ou falso. Vamos, por exemplo, a poñerlle falso. Vamos a comprobar e vemos que o sistema nos dá un OK e ademais que o comentario é OK. Vamos a comenzar outra vez e vamos a dar verdadeiro, a ver como funciona. Vamos a comprobar e vemos que efectivamente xa o check é negativo e o comentario pois tamén. Bueno, pois así se fan as preguntas de verdadeiro ou falso. Vamos a pechar esta previsualización. Vamos a engadir outro tipo de pregunta, unha pregunta do tipo escolla múltipla. Vamos a engadir unha pregunta e seleccionamos escolla múltipla. Vamos a seguinte. Ben, as preguntas de escolla múltipla hainas de dous tipos, poden ser de dous tipos. Pode tratarse de unha pregunta na que hai que escoller entre varias opcións, pero só unha é correcta, que sería isto que estamos visualizando, esta opción de aquí, ou ben escoller entre varias opcións, pero que haxa varias respostas correctas. Vale? Entonces, vamos a ver as dúas. Primeiro empezamos pola de resposta, só unha resposta correcta. Vale? Entonces vamos a realizar unha pregunta sobre, por exemplo, os satélites. E o texto da pregunta sería sinala, ou sí, bueno, sinala na lista
cales son satélites. Cales, sinalan na lista cales son satélites. Bueno, máis ou menos. O valor desta pregunta é un punto en relación ás demais e só unha resposta correcta, vale? Entón, vamos a meter aquí as posibilidades. A primeira sería Venus, que non é correcto, non lle daría puntuación ninguna. A segunda sería Xúpiter, tampouco sería correcto, non lle dou ninguna puntuación. E a terceira vamos a poñer, por exemplo, Urano, tampouco sería correcta. E na última vamos a poñer, por exemplo, Europa, que sí é un satélite, e aquí vamos a dar unha puntuación do 100%. Vale? Xa está. Guardamos modificacións. Vamos a ver a segunda das nosas preguntas. Os satélites, sinala na lista cales son satélites. Damos a lupa. Aquí temos a pregunta e vamos a configurar que nos mostre cando son correctas e con isto creo que é suficiente xa, neste caso, porque non fixemos comentarios. Vamos a actualizar as opcións de presentación. Bueno, vamos a ver como se comporta a nosa pregunta. Seleccionar unha entre esta lista. Bueno, se selecciono, por exemplo, Urano e lle dou a entregar e finalizar, vemos que non é correcto. Vamos a dar a comenzar outra vez e vou a marcar Europa e efectivamente vemos que é correcto. Bueno, e así funcionaría este tipo de preguntas donde hai que escoller só unha verdadeira entre varias. Pechamos a previsualización e vamos a facer unha variante desta segunda pregunta, que sería escolla múltipla, pero con varias respostas correctas. Damoslle a seguinte e vamos a facer unha pregunta sobre pintores. Entonces poño pintores, por exemplo. E o texto da pregunta sería: escolle na seguinte lista os nomes de pintores. Escolle na seguinte lista os nomes de pintores. Bueno, o valor sería un punto e aquí en lugar de unha resposta poñemos múltiplas respostas permitidas, vale? Entonces vamos a poñer, por exemplo, Goya. Como vai haber tres pintores correctos, vou meter 4 pintores correctos, así é máis fácil. Con 4 pintores correctos, cada un dos pintores, cada acerto, vai a ter un valor do 25%. Así é máis fácil. Xa non lle vou a poñer comentarios. A segunda opción vai a ser Velázquez e o mesmo, a calificación vai a ser outro 25%. A terceira opción vai a ser Cervantes e aquí non lle vou dar valor ningún. E a cuarta opción vai a ser Unamuno e tampouco lle dou valor. Doume conta de que aquí equivoqueime porque só hai dous correctos, así que como só ten que marcar dous, o correcto sería o 50%, vale? Desculpade, 50%. Entre os dous faría o punto. E os dous que non son correctos podemosles restar. Podémoslo deixar en non darlle cualificación ou restar, vale? Para restar, pois nesta lista temos aquí puntuacións negativas, vale? Podemos retirar, quitar a puntuación que nos interese, vale? En principio voulle deixar que ningún. Non lle dou puntos se non acerta nada máis que iso. Doulle a agardar modificacións e vemos como nos queda a pregunta dos pintores. Pulsamos e permitimos que nos mostre as opcións correctas e como comentarios non lle puxen, tampouco necesito. Vale, damoslle a actualizar as opcións de presentación e vamos a ver como funciona esta pregunta. Escolle na seguinte lista os nomes de pintores, ten que seleccionar un ou máis, isto xa o pon o sistema,
Entón vou seleccionar, por exemplo, Goya e Velázquez. Doulle a entregar e finalizar. E isto sería un acerto total, vale? Sería un punto total. Vamos a volver a comenzar outra vez. Vamos a poñer Velázquez e Unamuno, a ver que pasa. Vale, Velázquez estaría correcto, Unamuno non sería correcto. Isto sería a mitad da puntuación. E vamoslle a dar, por exemplo, Cervantes e Unamuno, e os dous serían incorrectos, isto non tería ningún punto, vale? Bueno, pois así funcionan as preguntas de escolla múltiple con varias opcións. Vamos a pechar esta previsualización e vamos a escoller unha última pregunta de arrastrar e soltar sobre un texto. Sería aquí, arrastrar e soltar sobre un texto. Esta pregunta consiste en que presentamos un texto no que ocultamos palabras. Esas palabras aparecen como etiquetas no fondo e o alumno tenas que arrastrar ao seu sitio correcto, simplemente eso. Bueno, pois o nome da pregunta vai a ser completa o texto e aquí vamos a poñer o texto da pregunta. Vou a coller un texto de Cervantes. Pode ser, por exemplo, este, pode ser calquer outro texto, vale? Poñemos aquí o texto de Cervantes e aquí o que vamos a facer vai a ser ocultar palabras. Para eso, pois vou escoller as palabras que quero ocultar. Vou ocultar, por exemplo, 3 palabras. Adarga ou naborrar. E agora aquí, ollo, fago o seguinte. Pulso doble corchete de apertura e doble corchete de cierre e no medio dos corchetes poño un número, neste caso número 1. E máis abaixo, onde dice escolla número 1, a resposta sería a palabra adarga. Esta sería a palabra que está agochada e se corresponde co número 1, que sería o número 1 aquí. Vamos a esconder outra palabra, por exemplo, a palabra arriero. Arriero. E o mismo que antes, abro corchetes, cerro corchetes e no medio coloco o número 2. Voume aquí abaixo e de número 2 coloco arriero. Bueno, antes de seguir, comentar un pouco sobre isto. O de agrupar palabras é unha axuda para o alumno. Todas as palabras que nos consideremos que son do grupo 1 podían ser, por exemplo, palabras que sean sustantivos ou palabras relacionadas con determinado campo semántico, etc. E as do grupo 2, pois palabras de outro campo semántico distinto ou que sean conxuncións ou preposicións, etc. As palabras do grupo 1 terían certo vínculo entre sí, por exemplo, un color parecido, vale? E as do grupo 2, a súa vez, pois o mesmo, outro color diferente, de maneira que o alumno sabería de antemán, antes de arrastrar unha palabra, sabería si pertenece ás do grupo 1 ou pertenece ás do grupo 1 ou ás do grupo 2 ou 3, etc. E a opción de infinito, se marcamos aquí, pois unha vez que usamos a palabra, por exemplo, a palabra arriero, pois esa palabra seguirá aparecendo como etiqueta disponible para volver a arrastrar. Isto, digamos, que dificulta un pouco a resolución do exercicio porque o alumno non sabe cantas veces tería que usar, por exemplo, neste caso, a palabra arriero. Vale? Bueno, sigo ca terceira opción. A dúa xa estaría. Vamos a escutar unha terceira palabra, por exemplo, a palabra maestro. Borro a palabra maestro e uso os corchetes de apertura e cierre para meter un número, neste caso número 3, moi fácil, e aquí poño maestro. E agora vamos a ver, vou a facer unha palabra do grupo 2 para que vexades o que me refería antes. Vamos a ver, por exemplo, a palabra recogió, que é un verbo e que se diferencia das outras 3. Vale? E aquí vou a poñer 4, para que vexades que unha palabra dun grupo é diferente de outro, e aquí era recogió. Vale.
Xa estaría. Vamos a darlle guardar modificacións e vamos a ver como se ve esta pregunta. Pulsamos na lupa e aquí está o texto. Bueno, antes de nada, xa vedes que as palabras do grupo 1 son todas blancas con fondo blanco e a palabra do grupo 2, que é un fondo oscuro, pois xa ben se ve que este vai ali. Tiña que haber máis palabras do grupo 2 para que fose un pouco máis difícil. En realidade, isto simplemente é arrastrar de aquí para ali, non ten máis cousa. Vamos a poñer que nos mostre se é correcta e nada máis. Actualizamos as opcións de presentación e isto é o que nos aparece. Entonces, se eu poño, por exemplo, a Darga aquí, a Riero aquí e o Maestro aquí e, por supuesto, recogió aquí e lle dou a entregar e finalizar, vaime dar que todas están correctas. Aínda que haxa só 4 palabras, a puntuación vai ter un valor de 1 punto, vale? O sistema vai a calcular, según o número de palabras que se ocultan, bueno, pois valles a dar un valor a cada unha das palabras. Vamos a comenzar outra vez. E vamos a poñer recogió aquí, xa ni siquiera permite. Bueno, recogió ten que ir aí, xa non hai máis. Se houbera outras palabras do grupo 2 sí que permitiría, pero bueno, como só hai esta. A Riero vamos a poñelo aquí, Maestro vamos a poñer aquí e a Darga vamos a poñer aquí. Vamos a ver que pasa. E vemos que, efectivamente, 2 son incorrectas e 2 son correctas. O sea, que isto sería un 50% dese punto, sería medio punto. Ben, pechamos a previsualización e, bueno, a maioría das preguntas pois, son deste estilo e, bueno, polo menos xa temos aquí por onde empezar. Venga, un saludo a todos.